As nosas aboas, elas pois teñen a escola fundamental, a escola máis importante, a da vida, que son quen de xestionar, foron quen de xestionar economías familiares, facer con pouco, moito. Temos que escoitalas e temos, ademais, que recopilar, que non esquecer, toda a súa sabiduría. Eran outros tempos. A frase máis repetida polas aboas de toda Galicia. Si, eran tempos nos que moitas delas non puideron aprender a ler e escribir porque había que traballar, pero son elas, sen dúbida, as que máis saben da vida. Ninguén mellor que as aboas para dicirche o que, cando e como tes que plantar na horta. Nin se che ocorra mencionarlles que te atopas mal se non queres que che enumeren a súa listaxe infinita de remedios naturais. Unha lista tan interminable como a que lembran de receitas, callos, cocido, empanada, torradas. Grazas a elas, conservamos verdadeiros tesouros culinarios. Saben mellor que a ninguén manexar a economía familiar. Ou nunca escoitaches a túa avoa o de quen garda sempre ten e hai que aforrar das risas pras choras? O refraneiro é algo que tampouco se lle resiste. Elas non te chamarán presumida, diránche que por campar rabiar. Tampouco te animarán asegurando que todo vai ir ben, senón que entoarán un nunca choveu que non escampara. Ensínannos o importante da vida e que a verdadeira sabedoría non está nos libros. Os máis afortunados témolas na casa. E por iso, para que toda esa sabedoría non se perda, pois do mesmo xeito que esas recollidas, non? Que fan para as nosas cantareiras para non perder toda esa tradición oral, hoxe imos a pornos nostálxicos para falar dun proxecto fermoso, Bernardo, que ten que ver ca cociña das nosas aboas. Claro, porque se falamos de receitas da aboa, cal vos ven á cabeza? Na casa pensen, a min, ovos fritos con azucre. Sí, o compañeiro Sergio en redacción, macarróns con azucre, que tiñan antes as aboas que lles daba por adozar os pratos. O bonito é que hai receitas que saben a infancia, porque as aboas galegas non precisaban de libros para alimentar corpo e alma. Ninguén fai o caldo como a elas, nin tampouco ninguén fai a tortilla con ovos da casa como a elas, nin a empanada caseira. Meu pai sempre lembra a empanada de congro que comía na súa infancia, ou as croquetas de aproveitamento. Abuela, que vas facer con tanta comida que sobra? Pois croquetas, como non. As aboas de costa eran máis de xurelos en escabeche, de choco na súa tinta, ou de caldeirada de peixe seco, zapata, chamanlle en Baiona. E nas sobremesas non hai quen as gañe, As rosquillas son de verdade as que fan elas. O arroz con leite non se lles pasan de xamais e saben sacar proveito o pan reseso, ben en torradas ou ben en albóndigas, se fai falta. Se a tradición culinaria galega pervive, é grazas á inmensidade de mulleres que durante anos mantiveron vivas estas saborosas receitas. Pois ben, o proxecto Sabedoras fai que estas receitas volvan aos restaurantes da comarca do Ribeiro. E Auxi, que é unha destas sabedoras, está hoxe connosco. Toma nota dela, Alba? Boa falta me facía, Bernardo, boa falta me facía tomar nota de mulleres como Auxi, que durante toda a súa vida aprendeu o oficio de panadeira, aínda que ti dis que non eras panadeira. Non son panadeira, só co que vin con miña tía. E que che aprendeu tua tía? Unha tía solteira. A mí non aprendía nada o que lle vía facer a ela. E así aprendeches a facer os bolos de pan? Sí, señor. Bolos como estes que temos aquí atrás? Pezas de pan. Estes non son bolos, os bolos son grandes. Vou aprender a cociñar e vou aprender tamén o vocabulario dos panadeiros. Estos son pezas. Esas son pezas. Aquí chamámoslle poias. Poias? O nombre de aquí son poias. Pezas é castrapa xa. Está Ana meténdoas no forno porque están traballando esta mañán pois facendo esas pezas de pan que ti aprendiches a facer tamén, claro. Canto tempo leva a facer un así? A que horas hai que levantar polas mañás? Bueno, levantar non sei a que horas se levantan. Desde que xa amasa, que amasa a amasadora, leva 7 horas facelo. Se son as pezas grandes, leva un pouco máis de tempo cocelas, non é así verito. Ahora estás metendo no forno, como este proceso? Isto é moi delicado, non? Pois mira, agora colle a peza e ves que cortou así. Iso chamase fender. Fender a peza de pan, ben. Fender a peza. Logo métese no forno. Ao meter 3 ou 4, xa colle como un pilín de corteza e hai que andar con ela. Andar chamase meter unha outra pala pequeniña
e faiselle así unha voltiña, e volve a abrir a raja, e sale así para fora o pan. E este pan cando está feito xa? Cando sacas do forno? Porque unha vez que o metes, abrilo é complicado, non? Ponte demasiado, para que te vexan ben así na casiña. Cando se mete no forno, non se lle abre. Porque se se abre podes estropear. Claro, ademais perde o color e perde... e baixase. Si cantos anos tes? Eu teño 91. 91 anos, esta muller non pode ter máis sabedoría, temos tanto que aprender dela, tanto coñecemento, sí, sí. Aunque ela diga que non é panadeira, eso foi o que che gustou toda a vida. Bueno, ainda me gustaba. Pois vou despedir con ela, voume quedar aquí a ver se aprendo algo de tarefas culinarias, compañeros, que boa falta me fai. Mandamoslle un biquiño, Ausi. Gracias. E un biquiño para polas dúas de volta, un biquiño moi grande. A verdade é que enternéceme moitísimo escoitar as nosas aboas, María. Están genial proxectos como ese, porque efectivamente, se non documentamos toda esa sabedoría, se non a ponemos negro sobre branco, vaise perder, María. Vaise perder, é moi importante. Mira, vamos a levar a contra o dueño de Mercadona que di que dentro de 20 anos non habrá cociñas. Pois non, eso non o podemos permitir, porque temos unha riqueza tan grande que as nosas aboas, que as nosas nais, en non perder esas recetas que elas facían con moito esforzo, porque non son as cociñas doxe, eran as cociñas que tiñan que atizar o lume para que non se queimara, tiñan que facelo co pote, tiñan que facelo, pero que eran uns guisos riquísimos, unhas recetas boísimas, esta señora con 91 ano que ainda pode transmitir, pero que elas ven fácil, e fan fácil, para non ser difícil. Sabes que é un truco que temos que facer moitas veces? Gravalas como moven as súas mans, como amasan, porque elas din, botalle aquí, muller, a según un pouquiño, ou a según delas, para nós o mellor é que cargámolo. Entonces, estar con elas, gravalas, apuntar, porque dentro de 20 anos serán auténticos tesouros que se non nos recuperamos, perdemos aí a nosa esencia, cos nosos produtos. Pois eu non sei como vedes, Manel, pero eu son pesimista. Eu creo que esta sabedoría dá má sensación, non sei se como ben di María, se como di Juan Roch, porque xa imos a deixar de cociñar, pero que creo que xa estas cousas xa non se fan, xa non as imos facer. A verdade é que cada vez se cociña menos, eso sí que é verdade, é realidad. Os que estamos acostumbrados a cociñar todos os días, porque somos os que cociñamos todos os días, a mí me toca, aprecias moito estos recuerdos que dicía das abolas, das máis, de miña madriña, co pollo a la pipitore, que me soñaba fazer a miña madriña. Me acordo de facer as antes de recordar, me recordo a miña abuela Isolina, chegaba o día patrón aqueles callos, e aquela carne asada, que era de porco, non era a mellor ternera, non era aquela carne de porco que facían na cociña de leña, que se che desfacía na boca, son os recuerdos que tens, aquela peza de pan que se cocía todos os viernes, que a mí me cocía a bola baixiña, e ca leite recién ordeñada da vaca, non te asustes, porque daquella non se pasteurizaba, non había tanta tontería. Ai, Dios mío, como sabía. O único que me faltou que perdín o pelo por culpa da leite da vaca sin pasteurizar, pero estaba buenísimo. Pero, fixadevos, é unha pena porque se perdemos isto, hai gran parte da memoria, non sei se vos pasa, que se activa co olfato, non? É dicir, o que estaba contando agora Manel, ti cheiras uns callos e venche a cabeza como unha estampa, non? Da túa boa cociñando. Se deixamos de facer isto, tamén imos a perder, non? Un patrimonio en recordos, Héctor. E vaise perder, pérdese por eso, porque moitas veces elas non lles daban o valor suficiente, o valor que realmente ten, non? E bueno, isto non testo nada, isto fai non enseguida, isto fai en calqueira momento, pero ten un valor, e un valor que moitas veces non lle damos a importancia que ten, e por eso ninguén se plantexou deixar por escrito e plasmar todas esas receitas, que veixo a parte complicada, igual que María, a de xa vas vendo, pero canto lle boto de fariña? Ti xa vas vendo, xa cho pido o plato, dices tú, a ver, eu non entendo desto, dime cantos gramos lle boto. Pero sí é certo que hai que deixalo por escrito para que non se perda eso que é o noso legado ao final. E se non o deixamos, eran receitas que iban pasando de xeneración en xeneración, de boca en boca. A nai contaba os fillos aos seus fillos, pero claro, chega un momento en que pola incorporación de todo o seu traballo, porque non temos tempo, porque cambian o estilo de vida, moitas veces temos moi pouco tempo para dedicarlo á cociña, non? Estamos con un montón de actividades todos sempre, temos menos tempo para a cociña, vanse perdendo esas recetas, e independentemente de que cociñemos
coñemos máis ou menos, ten que quedar por escrito, ten que quedar reflexado en algún sitio para que o día que algunha xeración decida volver a unha vida un pouco máis pausada e máis tranquila, que é a que deberíamos ter sempre, recupere esa receita. Ti eres pesimista ou optimista con respecto a se volveremos os pucheiros, se volveremos a, non sei, a facer as cousas cun poquinho máis de tempo, de cariño, como facían elas? A min dame moita mágoa, pero eu estou contigo, Rocío. É que hai cousas que son, vamos a ver, que son leis impepinables, que decía a miña avó, como unha de arroz por 2 de auga. Esas cousas sí que se pode replicar as receitas sin ningún problema, pero despois é a intuición que tiñan as avós, non? O que decía Héctor. Mamá, canto tempo teño que ferver os grelos? Xa cho piden eles. Que significa eso? Eso saben elas. A mí non me falan os grelos. Eu dame pena estas declaracións que fixo Juan Roche, ao mellor non está tan desacertado, porque nos anos... Home, ten os supermercados cheos de xente comendo. Acertado está. Acertado creo que está. E os datos falan. Nos anos 80 cociñábase na casa entre un 80 e un 90% das persoas. Hoxe en día somos o 50% da xente que cociñamos na casa. Temos estos estilos de vida... Bueno, elas tiñan ese oficio, esa sabedoría. Seguramente ti, cando estás no salón de peiteado, pois é que xa non o pensas, é dicir... Claro. Elas tiñan ese oficio de traballar na casa que, como ben dicía Héctor, non lle daban o valor o que las facían, pero, Rocío, ese matriarcado que temos aquí en Galicia. Non só facían a comida, é que traballaban... As domésticas. As mulleres de antes traballaban fora máis dentro, non é dicir, estaban metidas na cociña e probaban e tal. Non. As mulleres traballaban como os homes, fora, criaban os fillos, viñan do campo apuradas e facían de comer correndo porque había que volver a sachar o millo. O sea, que eran auténticas maestras, ingenieras. Por eso, como homenaje a elas, non debemos de perder todo eso. É o recordo que nos queda deses olores que dicía Manel. Eso é un lujo que non podemos perder. Hoxe en día, pois, saben que pasa? A realidade que nos metemos calquera de nos na cociña, eu a primeira, e liámola todo o rato.